Ben, Rafael Quintilla Pereira é antropólogo, é economista, é escritor e documentalista. O sea, como vedes, é unha persona moi completa en todo, porque é licenciado en antropología social e económica. É unha cosa que ten que ter moito interés en facer esas cosas porque son complementarias. Bueno, dino lo digamos. Sí, claro, a economía é un produto ou un subproducto da cultura. Por outra parte, ten un máster en educación secundaria, o sea, tamén é profesor. É especialista en patrimonio inmaterial e proxectos de posta en valor do patrimonio. Investigador, formador e divulgador nos campos da antropoloxía e da historia de Galicia. Exerce como profesor titor de antropoloxía na UNED de Pontevedra, que é de Pontevedra, a todo isto no origen que era de Pontevedra. E aparte disso é un antropólogo profesional na empresa Aporigine, Antropoloxía e Xestión Cultural, que foi a empresa porque contratamos nosotros a investigación artística. As súas líneas de investigación céntranse no patrimonio inmaterial, fundamentalmente no estudio da endomedicina, na mitoloxía e no mundo das crenzas máxicas, máxico-religiosas e da religiosidade popular ao longo da historia. Os resultados das súas investigacións víronse refletidos na publicación dunha vintena de monografías e varios libros colectivos, etc. Os traballos de investigación ten obtido varios premios, o sea que son moi interesantes, e participou tamén en varias excavacións e campañas arqueológicas. Leva, desde o ano 1990, vencellado ao mundo do asociacionismo e do activismo sociocultural. É presidente da Sociedade Antropolóxica Galega e vicepresidente da Asociación Galega de Antropoloxía Social e Cultural. É moi probable que me deixara esquecida de novos, pero paso a palabra a él que nos fale a continuación. Moito ben. Bueno, moitas grazas por vir esta tarde de venres a escoitarme a min, que non son daqui nin da parroquia nin da zona, pero sobre todo moitas grazas a Mariña Patrimonio por ter a sensibilidade de promover unha iniciativa a prol da investigación e valorización do patrimonio inmaterial que, por desgraza, todos sabemos que é, digamos, como o fillo ou irmán pobre do patrimonio, que menos se presta atención porque parece que é menos evidente, cando é moito menos evidente. Para min tamén creo que é a parte fundamental da cultura dun pobo, non? Pero sempre se considerou así algo secundario, non? Vemos que cada vez se está tomando máis conciencia da importancia do patrimonio inmaterial, do que é, que a veces é un pouco difícil de explicar, e iniciativas como esta pues, son fundamentales para a súa conservación, non? Porque, sobre todo, o patrimonio inmaterial, como eses aspectos da nosa cultura que abarcan a nosa ideoloxía, a nosa cosmovisión, o que creemos, o que pensamos, os oficios, os saberes, as prácticas rituais, as prácticas festivas, a lingua, a literatura oral, todo iso é o que configura a nosa cultura, en esencia. O outro son creacións materiais que afloran da nosa cultura, pero que transmite a nosa cosmovisión como pobo é o patrimonio inmaterial. Que ainda que se chame inmaterial non quere decir que sexa todo intangible, non? Porque a veces tende un concepto un pouco confuso. Quero decir, por exemplo, todos os saberes tradicionais, cestería, carpintería de ribeira, todos eses saberes son patrimonio inmaterial. Pero as ferramentas, os lugares onde se construyen os barcos, tamén é patrimonio inmaterial, ainda que sexan cousas físicas e espacios concretos. E digo isto porque moitos dos elementos do patrimonio inmaterial que estudamos na Mariña e en outros lugares están vencellados a elementos materiais da nosa paisaxe. E máis, o que lle dá sentido, que dota de sentido e de significación a eses lugares é ese patrimonio inmaterial, esas historias, esas creencias. Poñamos un exemplo, un penedo é un simple penedo, non? Un xacemento arqueolóxico, un castro, unha igrexa, unha capela, ten un valor patrimonial, un valor artístico, non? Un penedo pode ter un valor xeolóxico ou natural,
Pero si de repente ese penedo deixa de ser unha simple pedra de granito e é o lugar onde na mañanciña de San Xoán aparece unha moura peiteando os seus cabelos con un peite dourado e sai unha galiña cos pitos de ouro e ali a xente iba a facer unha romería o luns de Pascua e al lado hai unha fonte, entón xa é outra historia. Entón, se se entende esa riqueza patrimonial, ese discurso, esa interpretación que fai o pobo da súa paisaxe, ese ben adquire unha dimensión dun elemento a protexer. Se non se coñece ese patrimonio, é unha simple pedra, e mañán fan unha pista ou amplían unha estrada e se pode levar por diante porque non ten ningún valor. Pero cando coñeces as historias que se construen ao redor dese lugar, ese espazo adquire unha dimensión totalmente diferente. E entón xa é un lugar fundamental para entender a nosa cultura e un lugar a conservar. Por iso é tan importante entender como moito do patrimonio inmaterial está construído sobre lugares concretos, sobre elementos concretos, sobre unha fonte, sobre unha capela, e outras veces non. E máis, podemos ter tamén elementos como estos que, cando desaparecen, desaparece a historia que lle dá sentido. Se ese penedo da Moura desaparece, as historias que falaban del acaban esvaecidas no tempo. Se ese manancial de auga, pois porque se abriu unha trincheira para meter unha vía rápida, desaparece, se ese manancial era un manancial curativo onde iba a xente a curar as verrugas ou tal, pois desaparece esa tradición, desaparece ese rito, desaparecen esas crenzas. Por eso hai que entender a relación que existe entre os dous elementos, porque a conservación dun depende da conservación do outro. Se perdemos o elemento material, co tempo desaparece a historia. Pero se non conservamos a historia, se non coñecemos a historia, o elemento material non ten ningún valor. E entón, así pasa que son destruídos, e iso podémoslo comprobar durante o traballo de campo, por exemplo, con moitos elementos materiais que non son, digamos, xacementos arqueolóxicos en sí, pero que teñen esa especial carga simbólica e que coas parcelarias e con outros procesos de reordenación do territorio foron destruídos, perdendo precisamente todo ese legado, todas esas historias que non son contos de vellos, nin son supersticións, nin son tonterías, nin falsas crenzas, sino que son relatos que falan de nós, o que nós, como pobo, construímos ao longo de xeracións para explicar o noso mundo. Por isto é tan importante, non, estudar estas cousas. E por iso eu agradezo enormemente a sensibilidade de Mariña Patrimonio, os compañeiros de Mariña Patrimonio que levan anos e anos loitando pola defensa do patrimonio na Mariña e que agora, pois, tamén poñan a ollada no patrimonio inmaterial é fundamental. E tamén o meu agradecemento a toda a xente que colaborou. Non se pode facer un traballo de investigación recollida de patrimonio inmaterial sin falar coa xente, porque a xente son os depositarios destes saberes. E moitas veces son depositarios sin saber nin siquiera que son depositarios de saberes, porque durante xeracións se lle dixo que estas cousas non valen nada, non teñen interés, son contos. Mesmo hai xente que pode ter incluso complexo ou medo a falar destas cousas porque pode pensar que os etiqueten como, bueno, mira que ignorantes que creen nestas cousas, cando todo o contrario, son sabios, porque son depositarios dun saber, a veces milenario, non? Entón, a veces preguntas a xente e vostede coñeza, non sei, a veces porque nese momento non se lembran, porque igual non asocian que esa historia que levan escoitando, repetindo, ten un valor, ou que sirve para, ou como é algo tan cotiá, pois que esa fonte sea curativa, bueno, toda a vida non lle dan importancia, pero sí que ten unha importancia. Por que decidimos que esa fonte é curativa, esa outra non? Entón, cando a xente percibe que estas cousas teñen valor e que sirven, pois soltanse a contar e a falar. Cando escoitan a outros que contan estas historias, pois na miña aldea tamén había esa, pois mira, agora me lembro tal. E gracias a esa rede, a esa comunicación, pois é como pode aflorar todo este legado e temos a oportunidade de recollelo e seguir transmitindo, porque durante xeracións toda esta cultura transmitiuse de forma oral, de avós, pais a fillos. Pero chegou un momento con esta
mundo xa non digo, isto empezou coa modernidade, cando hai máis de un século se empeza a creer que estas cousas non son froito da razón, empeza todo o sistema, todo o desarrollo científico, a razón, tal, non sei que, e se empeza a minusvalorar, non, todos estes coñecementos, e chegamos á actualidade onde se dan os casos de que un rapaz de 15 anos pode vivir ao lado do Penedo da Moura ou da cova onde hai unha galiña cos pitos de ouro ou dunha fonte milagreira, ou vai todos os días a bañarse a unha praia que se conta que hai unha cidade asolagada e non sabe nada, non sabe que a fonte da lado da súa porta na noite de San Xoán se xuntan as bruxas para lavar a cabeza, quitar os piollos e repartir as plagas, non? E son historias que servían para explicar, non, o porqué das cousas, porque se perdeu a cadea. Entón, hai que recuperar, hai que redignificar, non digo dignificar porque estas historias sempre foron dignas, senón volver a poñer no seu lugar e que a xente non teña problema por contar e que a xente nova se interese. E como agora hai outros medios, xa non só a oralidade, podemos recollelo, podemos escribilo, podemos contalo, podemos gravalo e ter outras ferramentas para ir transmitindo, non? Así que o meu agradecemento a toda a xente que fixo posible, que tivo a ben compartir o seu tempo comigo e cos compañeiros da Mariña e transmitirnos os seus saberes. E grazas tamén aos compañeiros da Hermandade de San Estevo, que hai anos que nos coñecemos e que fixeron tanto traballo precisamente para conservar un dos lugares máis interesantes a nivel patrimonial e inmaterial da Mariña, como é o santuario, ese canón, ese paraíso perdido de San Estevo do Ermo, non? E despois desta parrafada de 10 minutos que o fago así como para ir soltando e ir collendo un pouco de verborrea elocuente, vamos ao turrón, que me imagino que vindes aquí a que vos conte historias que a mí me contaron ou que vos diga un pouco os resultados desta investigación. Entón, igual que en arqueoloxía se fai unha cata, vas a un castro, non escavas todo o castro, non por falta de ganas, sino porque non hai cartos, porque non hai tempo, porque non hai recursos. Pois aquí tamén faise unha cata, é dicir, collese 3 metros por 3 metros e faise ali unha sondaxe, non? Pois isto é o mesmo, facemos sondaxes nos diferentes concellos para ver o que hai. Que o que hai? Unha riqueza extraordinaria. A Mariña ten unha riqueza en patrimonio cultural tremendo, en patrimonio arqueolóxico, artístico, de todas as épocas, e non podía ser menos en canto a patrimonio inmaterial, que está aí por recoller, e nos collemos unha mínima parte, unha sondaxe para mostrar, non, como mostra de todo este potencial que ten. Hai unha cousa curiosa que nos pasou, que a veces tiñamos referencias de algunha historia, pois por unha bibliografía, por algún texto escrito pois hai 100 anos ou 80 anos, ou porque alguén lle soaba algo, e ibas ao lugar e xa non había xente que lembrase esas historias. Entón, tiñamos os ecos da historia, pero xa non atopábamos a ningún depositario, transmisor desas historias, non? Outras veces sabíamos dun sitio interesante, sabíamos que había unha fonte milagreira, pero xa non había ninguén que nos dixera onde estaba. Entón, a veces temos o ben e non somos capaces ou temos a fonte, pero xa se perderon as historias. E outras veces xa non temos nin as historias nin temos o ben, dáse todas esas particularidades, non? Por iso é sempre necesario, urxente, sobre todo, estas cousas que dependen da memoria e da transmisión, pois que se recollan. A investigación, polo tanto, levouse a cabo, como comentaba, durante o 2021, tempos de pandemias tamén difíciles para facer este tipo de traballos, pero un tempo tamén que incitaba, non, a falar, non, a poder recuperar ese contacto personal e a fala, e traballamos diferentes, pois non só concellos da Mariña, senón incluso algún limítrofe, como de Trabada, porque había historias que eran comuns e nos servían pezas do puzzle para entender algunhas cousas de aquí. Pois no concello de Ribadeo estivemos vendo o tema das pisadas do Encanto, o Pedrón do Souto da Veiga, moi interesante. Agora falaremos de algúns deles, non podo falar de todos, pero falaremos de algúns deles que teñen así historias que eu creo que merece a pena. O Marco da Pena Verde no concello de Trabada,
o goño branco, un destes exemplos de elementos que a parcelaria casi destrue e que ninguén lle dá valor. No Concello de Barreiros tivemos na ermida de Santa Ana, San Estevo do Ermo, San Miguel de Vilachá, nas praias de Balea, falaremos de todo isto, na capela de San Bartolo, en Ferbo, na capela de Santa Eufemia, en Xove, na Cruz do Pau Vello, en San Tirso, nas encruceladas da Cruz, no San Antón de Ventoselle e en Viveiro, na Cova de Encanto, entre outros lugares. Entón vamos a ir vendo algúns destes sitios, non? As pisadas do Encanto. As pisadas do Encanto son unha xeografía mítica, é dicir, un lugar asociado aos mitos, a un dos mitos máis importantes da nosa cultura, que é o mito da Moura e ese concepto que son os encantos. Escoitaxe de falar algunha vez dos encantos? Sí? Cando me presentaron, verdad? Bueno, sí. O encanto é un concepto moi amplo, porque pode ser unha galiña con pitos de ouro, pode ser un tesouro, pode ser un mouro, pode ser unha moura, pode ser un home que saia a cabalo dun sitio, o sea, pode ser moitas cousas. Por que? Porque os galegos somos así, sabemos que todo é relativo, que as cousas dependen tamén de como se miren, non? Isto localízase nas Anzas, na parroquia de San Vicente de Covelas, e fundamentalmente estamos a falar dunha laxe, como vedes aquí, nesta seguinte foto, maravillosa, unha paisaxe impresionante, nun camiño que ten unha serie de pegadas. Unhas pegadas ten esta forma máis, digamos, zoomorfa, de animal, como a pouta dun lobo, dun oso, e outras parecen pegadas humanas, vedes por aí que se ven como unhas pegadas, non? Bueno, claro, a xente construye historias para entender e interpretar a súa paisaxe. De repente tes unha pedra que desisto, que ten unhas marcas como se alguén deixase as súas pegadas. Vedelas aquí. Vedes? Quen pode camiñar por unha pedra e deixar as súas pegadas? Un ser extraordinario. Que seres extraordinarios hai na nosa cultura? As mouras, por exemplo, que construíron todo. Entón, isto é a proba palpable da existencia dun ser mítico que creou todo en Galicia. Entón, como interpretamos isto? Pois a través dun relato mitolóxico. A mitoloxía e a historia sirven para o mesmo, para darnos un discurso para entender o noso mundo. Por isto é tan importante, non? Un dende unha perspectiva simbólica e outro baseada en supostos feitos que ocurriron. Habería que discutir porque a historia basicamente é literatura, pero bueno, en todo caso as dúas funcionan igual. Pois para a xente estos son as pegadas da Moura. Cando aparece a Moura? En días concretos do ano. Cando? Na noite de San Xoán. Por qué? Porque é unha noite fundamental no calendario ritual do ano e para as sociedades agrarias. Marca o solsticio do verán, un punto de inflexión. Todas as sociedades agrarias necesitan calendarios para saber os tempos de sementeira, de recollida, e iso faise en base a fenómenos astronómicos. Por lo tanto, dotar de significados eses momentos do ano, ritualizalos, convertilos en festas de carácter especial, é unha forma de fixar o calendario. E entón, o sea, todo ten un sentido, non son cousas que non teñan sentido. Por lo tanto, na noite de San Xoán, aí aparece unha galiña cos pitos de ouro, o tesouro da galiña cos pitos de ouro, e aparece un encanto, que é unha mullera que deixou esas pegadas. E se un aparece aí na noite de San Xoán, pois igual pode coller o encanto, ou coller o tesouro, ou pode acabar metido na Peneda, que é onde vive o encanto, porque os tesouros están encantados, non? Entón vaise creando eso que chamamos a construcción cultural da paisaxe, interpretando toda a nosa paisaxe dende esta perspectiva, non? É un lugar maravilloso, ao lado das augas, xa non só a nivel paisaxístico, senón por toda esta riqueza que relaciona con esa noite de San Xoán. Sabes que é unha noite máxica, no sentido de que é unha noite na que acontecen cousas que non poden acontecer noutros momentos do ano, por eso é propicia para a adivinación, e a xente pois botaba clara de ovo no vaso de auga para adivinar o futuro. É unha noite para a fertilidade, hai o baño das 9 ondas. Se tendes un limoeiro, un laranxeiro que non dá froito na noite de San Xoán, dalle unha malleira. Eu fixe no ano pasado, nunca tiña na finca, e ora dá uns limóns acojonantes, de verdade. Fixemos, dixen, vou experimentar, levo toda a vida escoitando isto, será certo? Metinlle unha malleira, home, tampouco tronzalo, non é ir con unha motosierra. Se fora un eucalipto, sí, pero era un limoeiro. Entón, dinlle unha malleira e agora dá uns limóns tremendos. O sea que a xente non é parva, cando fai algo, toda a vida por algo será. Ben,
É unha noite máxica, unha noite onde aparecen as bruxas, onde hai espíritus, verdad? Outra noite máxica do ano é esta que vai vir agora, a noite de defuntos. Isto que agora un posmodernos chaman Halloween e cousas así, non? En fin, pero ese é outro tema, se me meto aí, entón xa me enveneno. Ben, noites especiais que quedan marcado o carácter especial desas datas precisamente na propia xeografía con historias como esta. Ademais, este lugar está moi perto do Castro da Pumarega. Todo o patrimonio arqueolóxico está interpretado desde unha visión mitolóxica. Non hai un castro galego que non está asociado a lendas. É unha forma de fixar a memoria. Cando ti estabas na aldea e vías un castro, que a xente non era un parva, sabía o que era un castro. Ás veces, non sei, igual non todos, a veces os técnicos de patrimonio non saben identificalo, pero a xente sí sabe que é un castro, porque hai historias, porque levan toda a vida construindo historias sobre eso. O do patrimonio era con retranca. Bueno, sí, teño coñecemento para identificalo se quere. Que quero decir? Que a xente vía que ali había unhas casiñas, había tellas, había muiños, había cousas, alguén viviu aí, ou hai un dolmen, ou hai unha mama, unha medorra. Entón, que farías? Pois eu preguntaría ao meu pai, ao meu avó, e iso? Pois eso leva toda a vida aí. Toda a vida. Que é toda a vida? O que lembra o teu avó, eso é toda a vida. Toda a vida se hizo San Genjo, sí, porque o que lembra o teu avó. Sabes? Pois toda a vida. E o seu avó preguntaría no seu día ao seu avoa e lle dirían eso leva aí toda a vida. Entón, se non fomos nós, quen o fixo? Outros, uns outros, diferentes a nós. Que? Necesitamos explicalo. Non temos os coñecementos históricos, a sociedade galaica da idade do ferro, eso que chaman castrexos, algo. Non, que foron os mouros? Entón creamos os mouros. E que eran os mouros? Eran outros, anteriores que a nós, que construíron todo eso. E se non eran nós, é que eran diferentes a nós. Claro, e como poden ser diferentes a nós? Pois fíjate se son diferentes, que nós traballamos a terra, pasamos necesidades, verdad, nos suben a luz, e eles non pasan necesidades, porque teñen todo de ouro. E nós vivimos nas aldeas, e eles son diferentes. Onde viven? No monte. E nós vivimos sobre terra, e eles viven baixo terra. E construímos un discurso para entender o noso pasado, que é tan válido como chamarlle castrexos ou falar da idade do ferro ou da idade do ferro 2. Sirve para o mesmo, para explicar o noso pasado. Por eso non son historias sin valor. A mitoloxía é a historia sagrada dun pobo. Eso. E toda a religión é mitoloxía, claro. Así que isto está ao lado dun castro, non é casual. E ao lado dese castro atopamos precisamente o Pedrón do Souto da Veiga, un lugar tamén alterado polas parcelarias. Que é o Pedrón do Souto da Veiga? Fijadevos, son lugares que, se non coñeces a historia, non teñen valor a ollos da xente que non o coñeza, porque pasas por aquí isto que é nada. Non é nada. Fíjate de que estamos a falar, do lugar onde a Moura deixou as súas pegadas, igual que en San Estevo deixou as súas pegadas Santiago Apóstolo. Vale? Entón, isto é unha pedra, pero non é calquera pedra, é unha pedra de cuarzo. O cuarzo na cultura galega ten uns significados moi fondos asociados á protección, á curación, á fertilidade. As casas non teñen cuarzos seixos só para agarrar as tellas, teñenos por outros motivos tamén, moi antigos, e se utilizan en moitos ritos. E temos unha pedra que está ao lado do castro. O castro está aquí. Bueno, pois existía a tradición, cando a xente que vivía no lugar era pequeno, lle decían, non, nesa pedra non xoguedes, porque é unha pedra sagrada. Por que? Porque debaixo hai mortos enterrados. De onde ven esa creenza que unha pedra, como unha pedra fita de cuarzo, debaixo hai mortos, que poden ser os do castro, non? Están nos dando datos, información valiosa, incluso a nivel arqueolóxico, para futuras prospeccións. Bueno, pois este é un lugar importante vinculado a todas esas crenzas, precisamente polo valor que ten o cuarzo. Fijádevos, outro lugar. Aquí tendes o Marco da Pena Verde. Está na parroquia de San Estevo de Fornea, en Trabada, vale? na fronteira, porque fai fronteira entre o concello de Ribadeo, Trabada e Barreiros. É unha pedra fita, un menir, unha destas pedrafitas que nos libros de historia dos anos 70 decían que en Galicia só había unha, a Lapa Gargantáns, e hai centos por todo o país.
Bueno, pois é unha pedra fita. Fíjate se ten un valor, xa ten un valor sagrado porque os marcos son sagrados. Marco límite agora dos concellos, pero os concellos é algo moderno, o importante eran as parroquias. O marco non se pode mover, porque se moves un marco, que pasa se moves un marco? A ver, poder falar. Que pasa se movemos? Que che mata o veciño, verdad? E por que está justificado? Non digo que haxa que facelo, pero un dos motivos, porque mover un marco é roubar terra. Se eu movo o marco para aquí, estou che roubando a terra. Que é a terra? A base da subsistencia da sociedade agraria. Se me roubas a terra, estáme roubando o pan, a miña forma de vida. Por eso os marcos son sagrados. Son tan sagrados que a nosa cultura, que é unha cultura potentísima, con unhas crenzas sobre a morte espectaculares, os mortos, os defuntos, que non rompen o vínculo cando están no máis alá, sirven para recordarnos os valores morais, as normas sociais. O morto pode vir e dicir, eso non está ben, non fixeches o reparto da herencia como eu dixen. Veñen a sancionar. Prefiro que me veña o meu avó e que non me veña a facenda. Sabes? Por lo menos coñezo e sei que non me vai roubar. Entón, nas crenzas galegas, que move un marco está condenado a vagar como alma en pena coa pedra en riba hasta que o volva a devolver. E teño recollido historias por Galicia de xente que se lle apareceu aos seus fillos para decirlle que por favor volvera a colocar o marco no seu sitio cando lle roubou o arar, movías un pouco, un rego máis, ibas roubando, e non podían descansar. E se lle apareceu aos veciños como alma en pena para decir, oi, arréglame isto, que senón eu estou... E se o din, será porque é certo. Ou por lo menos ten máis credibilidade que algúns que se xuntan no Parlamento a falar. Ben, pois a pena, o marco a pena verde non só é un medir, non só un elemento arqueolóxico, sino que é un marco que ten un valor sagrado e ademais ten un tesouro dos mouros debaixo. Non o credes? Mira, aquí tendes o mouro. Vedes aí que cara de está o mouro tapado para que non lle identifique facenda e lle pida o quinto real, ¿no? Que había que darlle o rei cando topabas ouro dos mouros. E ademais, hai unha historia que recolleu no seu día Moncho Boa, que di que este marco trouxo na cabeza unha abella, o sea, a abella moura, mentres comía castañas. E isto que parece unha tontería é unha das cousas máis interesantes de todo o patrimonio da Mariña. Eu escribí un artigo de 30 páxinas só falando da abella que come castañas, de esa abella con mayúscula. E veremos porque a mitoloxía dos mouros, da moura e da abella está en toda Galicia, pero a moura bella que come castañas, ou como digo en Trabada, que colle zamelgos, que son as castañas cocidas, só o recollín aquí. Non existe noutro lugar, que eu saiba, obviamente, de Galicia, nin atopei bibliografía ninguna. Só atopei unha cousa similar en Malta, porque en Malta, esa illa pequena que está aí no Mediterráneo, que é un país que é máis pequeno que a Mariña, pero é un país, ten uns monumentos megalíticos impresionantes, uns templos de hai 5.000 anos con pedras brutais, e ali din que o fixo unha moura que iba con un neno fiando, e a moura iba comendo fabas, non iba comendo castañas, iba comendo fabas. E sabes en que se parecen as fabas e as castañas? Que se conservan todo. Mira, a castaña identifícase cos mortos. A castaña identifícase cos mortos, vale? É un froito asociado á morte. Nos magostos deixamos castañas para os defuntos que veñen. A castaña que estrala no lume é un alma do purgatorio que alcanza a gloria eterna. Por eso sempre hai que deixar algunhas sin pelizcar. No inverno as almas dos difuntos se meten nas castañas para estar quentes ao lado da lareira. A castaña ten que ver coa morte e a vida. E a fava tamén, pola forma, parece un embrión. En todas as culturas se asociou a vida e a morte. Pero non é eso. É que as castañas e as fabas producen gases. E os gases, a expulsión de gases, isto me levaría para outra conferencia que ten que ver con Troido, está estudado a nivel antropolóxico como a migración das almas ao máis alá, a expulsión das almas ao máis alá, está relacionado cos gases, con botar peidos. Pero eso quedará para outra conferencia, se queredes. Explicamos por que comer castañas
E aí pode estar a clave de por que comer castañas cocidas liberaba almas do purgatorio, porque botas peidos, e os peidos é a emanación de gas que levan as almas ao máis alá. Por eso, cando acaba a invernía, o oso sai da cova, sal da súa hibernación, marca a chegada do entroido, que é o final do inverno. Quen sai no entroido? O oso. Por que? Porque está marcando o final do inverno, é a última mascarada de invernía, a partir de aí chegará o bo tempo. Sai o oso, que sai o oso, e que fai? Bota un peido, e con eso expulsa as almas dos mortos que están dende defuntos hasta o entroido acompañándonos e teñen que volver ao seu mundo. Pero isto dá para falar longo, pero que saibades que cada vez que botades un peido estades axudando os vosos difuntiños. Bueno, ben, e por que é tan interesante? Porque atopamos 3 lugares na Mariña coa mesma historia. Outro, verémoslo despois. Ben, seguimos avanzando. A Capela de Santa Ana, bueno, tivemos esta historia de Santa Ana impresionante, porque a lenda etiolóxica fundacional da Capela de Santa Ana entronca directamente coa mitoloxía grega. O sea, a xente estáche contando historias que xa se contaban na mitoloxía grega hai 2800 anos. Digo 800 anos, 2800 como mínimo, porque a Ilíada, onde se fala de mitos gregos, é do século VIII, non? E que nos din da Capela de Santa Ana? Bueno, podería contalo alguén que está aquí presente mellor que a min, pero Santa Ana conta que naceu da perna, non? Xeonllo do seu pai. Entón non lle recoñecía a paternidade o pai, porque nacer dunha perna, pois como que non era o mesmo. E o pai perseguía, pedíndolle que chamara pai, hasta que ela recoñeceu e dixo papá, e ali onde se produciu ese feito, fixose a capela. Pero non sei se sabedes que cando vamos aos mitos clásicos, mirade, sabedes quen é este? Dionisos, un dos deuses máis importantes. Dionisos de onde naceu? Da perna de Zeus. Fixadevos, aquí nun concello aquí ao lado estánche contando a xente unha historia que ten 3000 anos, adaptada ao seu contexto. E non só eso. Aquí vedes Atenea, de onde naceu? Da cabeza de Zeus, directamente. O sea, son cousas, nos daría para falar moito máis. Pero mirad a importancia destas historias, a profundidade que teñen, e iso está aí ao lado. E pasas pola capela e unha capela máis, non? Pero a historia é o que lle dá un valor especial ao lugar. Os ollomaos, aquí vos estades acostumados aos ollomaos, pero son das Rías Baixas, ali non hai ollomaos. A xente que quería este poderoso amuleto, este opérculo, viñan aquí a collelos. O primeiro ollomao que me regalaron deu-mo un amigo argentino que volveu con 20 e pico anos do Río da Plata para aquí, de orixe galego, e regaloume o ollomao que lle regalara a súa avoa cando emigrou a Argentina, que o levou daqui. Sí, boa sorte, para lá e para cá. É dicir, temos unha praia, un lugar que é un lugar de peregrinación, como un santuario, onde a xente vai a buscar un obxecto de poder que lle permite curar determinadas doenzas e que lle permite protexerse contra o mal, os ollomaos. Eso é patrimonio inmaterial, eso ten máis valor que vayan 5.000 turistas. 5.000 turistas deixan máis cartos, pero o valor cultural teno estas historias vinculadas a este lugar, non? Na Praia Balea, na Praia do Coto, a ver, tamén hai na zona de Arteixo, o sea, do norte da Coruña cara a Mariña, nestas costas aparecen isto. Pero aquí digamos, é a meca dos ollomaos, non? Ou outros chaman ollo de Boi Vidal, ou como querades, non? Pois esa é outra historia fascinante. Eu teño estudado moito isto por estudar os amuletos. Bueno, xa estivemos unha vez aquí falando do alicornio e tal, e entón é un tema que me parece moi interesante. A Capela de San Bartolo. A Capela de San Bartolo está relacionada tamén cun un mitema que é o dos santos que chegan do mar navegando ou en barcas de pedra, ou en barcas sin timón, ou en barcas sen remos, ou en barcas sin velas. Son seres extraordinarios que veñen do máis alá, porque para nós o máis alá está onde morre o sol, no Atlántico, e aquí, pois, conta a lenda que o apóstolo
San Bartolo, chame de Apóstolo, San Bartolo, chegou á praia donde se ergue a capela nunha barca sen remos e hai unha fonte curativa aí ao pé. Eu estou seguro que o 99% dos turistas que van á praia non saben nada disto, pero dalle un valor diferente. Noutros países con esta historia montache un parque temático, o lugar onde chegou San Bartolo, arribou, tal, sería tremendo, pero aquí tendes, en cada lugar tendes 20.000 historias. A cidade asolagada de San Miguel de Vilachá. O país hai unha xeografía visible e hai unha xeografía invisible. Temos un país cheo de cidades asolagadas que falan de mitos, de paraísos perdidos, de castigos divinos, porque a mitoloxía sirve tamén para transmitir os valores. Por exemplo, moitas destas historias falan de que a cidade quedou asolagada porque chegaron un mendigo ou unha mendiga pedindo polas casas e a xente non lle deu hospitalidade. E resulta que ese mendigo, esa mendiga era Xesús, ou era a Sagrada Familia, ou era a Virxen e o Neno, e ao final só hai unha casa, un veciño que os acolle, e hai un castigo divino e queda destruída a cidade. Por que? Que nos dice esa historia? Que hai valores que hai que respetar, porque se non se respetan, pos en perigo a propia subsistencia da túa sociedade. E un valor é a hospitalidade, a caridade e a axuda mutua. Sociedades agrarias, sociedades que chamamos holísticas, donde prima o ben común e non o ben individual, como hoxe en día, teñen que axudarse. E para transmitir esas ensinanzas, transmitense a través dos mitos. Decir, fíjate o que lle pasou a estes que non acolleron aquel que era Xesús ou era Virxe e destruíron a cidade. É dicir, se non hai solidariedade, se non hai hospitalidade, se non hai axuda mutua, a sociedade corre o risco de desaparecer. Hoxe esquecimos eso e así vamos camiño o apocalipse, pero cagando leche, como decíamos. Pois aquí, nesta maravillosa praia, fálase precisamente desas cidades asolagadas. E non só eso, senón que este lugar maravilloso, a xente interpreta partes como restos da cidade, como posibles diques, posibles portos, e non falan sin sentido, porque hai un castro aí nesa punta. Como se chama o castro, Miranda? A punta do castro. Para que te vas complicar, a xente non é parva. A punta do castro, vale? Castrolandia, non, a punta do castro. Aquí tendes, ves en superficie, os restos materiais do castro. A xente necesita interpretar, o sea, resulta que aquí hai restos de casas, de cerámica. Había unha cidade, quedou destruída, porque sería o mar. Mais alá de que moitas destas historias poden vir de feitos reais. Sabemos que o nivel do mar, hoxe en día, non é o mesmo que era hai 5.000 anos. E menos que hai 13.000 anos. Hai 13.000 anos, cando toda esta cornisa estaba poboada xa de xente, cando se pintaron as covas de Altamira, o mar, aquí, estaba 2 kilómetros máis para lá. Imaginade onde vive a xente, pegado ao río e pegado ao mar. Onde están os asentamentos, as poboacións da xente que viviu aquí hai 13.000 anos? Debaixo do mar. Están todos aí. 2 kilómetros. A 2 kilómetros estaba a línea de costa en toda a cornisa cantábrica. Bueno, como vamos de tempo? Ben, verdad? Non tende nada que facer. Isto, non? Eu xa que vin hasta aquí, pois agora vamos facer unha maratón como no Netflix. Vamos a facer toda a temporada. Ben, que máis? Santuario San Estevo do Ermo. Aquí poderíamos falar toda a noite. Como xa vin un día falar de San Estevo do Ermo, non vamos a estendernos moito máis, porque isto sí que é un parque temático, pero está en Barreiros, aí tendes fontes curativas, a fonte de Santa Rosa. Santa Rosa non era unha santa que se chamase Rosa, a Rosa é unha enfermidade da pel que afecta as persoas e o gando tamén. Para o gando normalmente a xente colga en riba das vacas, colga uns ramos de acibro, e a medida que vai secando seca a rosa. Hai a fonte santa, fonte ferruginosa, para anemia, como din aquí estes simpáticos, sabe a lima, e vas a probala e sabe a lima, pero a lima de ferro, como chupar unha escofina. Ben, temos a romería, temos o rito de Poro Santo, do contacto co sagrado, temos a lenda do cabalo de Santiago, maravillosa, aquí tendes o lugar increíble. Só vou comentar a lenda, porque está a pegada que está no cartel, non? Como iba fuxindo Santiago dos moros, non dos mouros, senón dos sarracenos, sí,
bueno, non o mesmo árabe que Moro, que Moro, os árabes son de Arabia, non o mesmo árabe, musulmán e Moro, son cousas diferentes. Os árabes son musulmáns, pero son musulmáns tamén os senegaleses e non son árabes. E os do norte de África son moros, da antigua Mauritania, Maurus, da Mauritania romana, por eso se chaman moros, non é despectivo, son os moros, que son bereberes, é dicir, amasí, o pobo originario do norte de África, que é un pobo mediterráneo, maravilloso. Ben, pois iba Santiago Apóstol con San Estevo fuxindo, perseguían as tropas de, vamos de Almanzor, por decir algo, así coñecido, e chegaron ao cañón, e claro, e saltaron a cabalo, fixeron, e saltaron. E Santiago Apóstol, que xa está especializado en saltar por todos lados, saltou de Xermade hasta Santiago, hai aí en Xermade unha pedra onde están as pegadas do último santo, saltou hasta Santiago, pois saltou, pegou un chimpo, e chegou ao outro lado, pero San Estevo non estaba tan entrenado como patrón, caeu, esnafrouse, afociñou aí no fondo, ali morreu e ali se fixo o santuario, un mito fundacional, non, relacionado con San Estevo. E esas pegadas no chan dan veracidade ao relato. Como vai ser mentira se está aí a pegada do santo? E a pegada do santo, a historia sirve para interpretar unhas huellas raras no chan que non sabemos que a fixo. Un ser extraordinario, a Moura, pero cando chega o cristianismo xa non é a Moura, é a Virxe María coa borriquita, cando iba camiño de onde? Non de Belén, normalmente cando fuxiu a Sagrada Familia de Belén, a donde fuxiu? A Exipto. Se ides ao Cairo, no barrio copto do Cairo está a iglesia da Sagrada Familia, onde din que se refuxiou, non? Pois cando fuxiu dende Israel a Exipto, foi polo lugar máis corto, puxo o Vía Michelin e pasou por Galicia. Hai moitos penedos onde están as pegadas da borriquita. Outras veces son do cabalo de Santiago, outras veces son as huellas da Virxe, as pegadas da Virxe, outras veces son incluso de Roldán, o mítico paladín de Carlomagno, que non é un brandy, era un hombre europeo, así que sirve tamén para eso. Hai unha historia moi bonita. Sabedes que cando a Virxe, si vedes que me enrollo, si vedes que isto se vai demorar moito, avisades, pero bueno, eu estou controlando o tempo, non pasa nada, antes da 1:30 que vamos. Ben, hai unha historia moi bonita sobre a fuxida da Virxe María. Herodes estaba perseguíndoos porque quería cargarse a Xesús. Lembrades o que pasou, non? Chegan os magos do Oriente, van falar con Herodes. Isto xa non se estudia, pero isto é mitoloxía, isto é historia sagrada, é fundamental para entender a nosa cultura e toda a cultura europea, coñecer libros de mitoloxía como a Biblia, non? O Antigo Testamento, o Novo, neste caso o Novo Testamento. Pois chegan os reis magos, que non eran reis, que eran magos, eran científicos do CSIC, hoxe en día, chegan a falar con Herodes, que ven a adorar o rei de reyes. Herodes ten ciúmes, di, oye, pois, informádeme de onde está para ir eu a adorarlo. Os reis, os magos, adoran a Jesús e marchan, e non lle din nada. Cando el se entera, que fai? Manda matar a todos os cativos menores de 2 anos, o sea que os reis magos tardaron 2 anos, obviamente, en chegar desde Irak ou Irán ao lugar, porque senón mandaría matar os menores de 15 días, non, de 2 anos. O sea que a historia, que parece que acontece en 15 días, son 2 anos. Po cual, que fai Herodes? Mata a todos os nenos menores de 2 anos que había en Belén, que aproximadamente serían entre 8 e 12, según os estudios, porque sabendo a poboación que había no ano 1 en Belén, que era unha aldea, que había sobre 600 personas, cantos nenos menores de 2 anos habería? Pois bueno, o que se mata nun dron cada vez que lanzan os americanos sobre Irak nunha tarde. E o pobre Herodes, colgou San Benito de ser un genocida, bueno, é unha broma, pero isto que digo é serio, se calcula que sería sobre unha dúcia de nenos. O caso é que fuxiron, e
hai dúas historias de como se salvaron, galegas, recollidas. Unha é que di que como San José era carpinteiro, cortoulle as patas a burra e puxollas ao revés. Entón, a burra iba escapando para Egipto, pero as pegadas quedaban ao revés. Entón Herodes foi para outro lado. Claro, vos rides, non é creíble, por qué? Porque lle cortou as patas e lle puxo ao revés. Oye, eso fan os cirujanos, Pero bueno, esa é a fantástica. Hai outra máis creíble que di que as anduriñas, que son aves sagradas, foron coas as borrando as pegadas da burra, e por eso non lo descubrí. Andabas con eso. Ben, feito este break, a ermida e a fonte milagreira Santa Eufemia, un dos lugares máis interesantes e eu creo que menos coñecidos. Está en Trasbar, en San Xiao do Castelo. Aquí temos unha capela impresionante con pinturas murais dentro, donde se fai unha romería o 16 e o 17 de setembro, donde se fai o rito de impor o santo, donde hai unha fonte curativa maravillosa, que a xente se vai curar e deixa aí os panos. Inicialmente eran os cueiros, os pañais, porque o mito fundacional do lugar é do máis fascinante que escoitei eu. A lenda de Santa Eufemia. Santa Eufemia naceu, era pastora, andaba coas vacas polo lugar, levaba unha vaca, un boi branco, perdeuno, chegou a casa, a nai botoulle unha bronca e dixo: así vayas ao inferno. Botoulle unha mala fada. Entón, Santa Eufemia caeu ao inferno. Claro, a nai ao darse conta que quería rescatala, bueno, e ao final conseguiu rescatar a filla usando, que? Os cueiros, os pañais que lle dera o padriño. A única forma de sacala do inferno era rescatala cos pañais. O padriño de bautismo tiña que vir cos pañais e rescatala. E tiña que facelo antes de que a soga lle chegara ao pescozo. Eso ten que ver coa historia do santo martirio, porque se vedes, ten unha man agarrando como unha corda. A xente interpreta todos. Estaba agarrando a corda, pois puidose salvar antes de que a corda chegase ao pescozo, porque se chegaba ao pescozo xa non saía do inferno. O sea, que tendes unha capela que se creou no lugar onde unha santa cristiana viaxou ao inferno e saiu dele. Mirade a historia. E por eso a xente iba a curar e deixaba os panos e os cueiros na fonte. Vale? O relato explica a fundación da capela e o carácter sagrado da fonte. Un sitio maravilloso. A cruz do Pau Vello, do Pau da Vella, perdón, entre Cervo, Ferreira do Valadouro, Xove e Viveiro. Outro lugar fronteirizo, outro lugar sagrado, pero neste caso xa falou Castelao, en las cruces de Piedra de Galicia fala dela. Neste caso hai teorías que pode ser unha antigua estela antropomorfa, ou un cruceiro así un pouco rechoncho, un cruceiro despois da pandemia, de estar non meses papando Ferrero Rocher, porque ten forma humana. Bueno, aí está, os peches teñen a soballada. Este é un lugar único, un lugar único en Galicia. As fronteiras son sagradas. Como se explica que a fronteira é sagrada? Cunha historia. Cal é a historia? Que se xuntaban os 4 curas a merendar, a resacralizar o lugar unha vez ao ano. Ou con historias como que se chama así porque unha muller bella pasou por ali apoiada nun pau chorando e deixou a bella construtora Moura, ou porque aquí está cando ou porque a bella civilizadora puxo o marco aí para repartir as terras. Non sei se sabedes, pero unha bella construiu o río Miño. O Pedregal de Irimía foi feito por un amo. O río máis importante de Galicia, a nivel de nome, construíuno a Bella Moura. E na noite de San Xoán, tamén se xuntaban, como pasa coas bruxas, ali uns homes que serían meigos ou feiticeiros a repartir as plagas de moscas que se facían. O sea, é un lugar absolutamente importante. Despois temos historias que se conservan, como dixen, e xa non están os elementos materiais. Por exemplo, en Ventoselle, en San Miguel de Rigueira, en Xove. Aquí conta a historia dun santo milagreiro que existía na aldea. Era unha talla de madeira dun San Antón, o que se lle rendía moito culto nunha casa particular. Ese santo aparecera, como os santos
Os santos aparecen normalmente cando se nos di que apareceu un santo nunha fonte, que apareceu nun lugar, e entón ese santo a veces é un sitio fronteirizo e a xente se disputa dunha parroquia a outra para onde levalo, e que se fai normalmente metese o santo nun carro de vacas e as vacas andan soas hacia un lado ou hacia outro, indicándonos que é o santo o que decide onde quere que se rinda culto. É dicir, o lugar sagrado é constituído pola propia divindade que se fai carne na terra, decide onde quere que se lle rinda culto. E entón, ese santo apareceu e se lle rendía culto nunha casa. O cura, claro, estaba lle facendo a competencia, porque se a xente lle vai á casa do veciño e non lle vai á iglesia, entón que fixo o cura? Quedouse co santo, levou o santo a casa. A historia que nos contou unha señora despois, o seu avó, que traballou na iglesia e levaba o seu fillo, pois un día o santo, o cura, pois por o traballo de carpintería ou canteiría, xa non lembro moi ben que fixera, regaloulle a figuriña do santo, e ao final a figura acabou depositada noutra familia. Pero o típico, remodelase a casa, está no fallao e desapareceu a figura o que se lle rendía culto, que é un San Antón. San Antón, tal como nos decía a señora, debía ser un San Antón de Padua, coa tonsura e o neno en brazos. Sabes que hai dous santos, verdad? San Antón de Padua e... A ver, estamos moi mal, estamos moi mal. Vos non me des 13 TV, que... Aí está. O de Xaneiro é o verdadeiro, porque é San Antón Abade, o do Porquiño, asociado ao mundo agrario, campos, labradores. Na parroquia que soabeles moita atención aos curas que foron santos dos animais cando era do 13 de xulio. Dicían, non sei como asociar San Antonio de Padua ou os animais como, digamos, a San Antón Abade. Porque a xente mestura os dous santos. E a lenda ten en conta que a mujer se lle tocou a vaca da lo de Viveiro, que chegou aquí e le rezou ao santo, e ao día que nos levantou por a na casa, e estaba o santo. Esa é a historia que recollimos. A do que perdeu a vaca, chegou, rezoulle ao santo e atopou a vaca. Por eso colleu fama de milagreiro e a xente iba a casa e tal. Bueno, non podemos contar todas as historias, pero esa era a historia. O caso que a xente mestura San Antón Abade e San Antón de Padua. E o abade é o máis importante para unha comunidade agraria polo tema da protección dos animais, tira a ovella da boca do lobo, está as oracións, o San Antón, e ademais se representa con porquiño aos pés. Cando é? En xaneiro, que é o tempo. A matanza é novembro, decembro, coincidindo con Nadal, é en xaneiro, é o tempo do porco. Por eso o porco é un animal sagrado, senón debería ser. E como animal sagrado, hai que papalo, igual que nos papamos a Xesús na Eucaristía, porque é sagrado, vale? Bueno, este é un deses exemplos nos que se perdeu, eso queda recordo. San Tirso de Portocelo, eso é un paraíso, a nivel arqueolóxico e a nivel de todo o patrimonio inmaterial que hai. Falamos con moita xente ali, historias maravillosas de todo tipo, temos as ruínas arqueolóxicas da antigua Ermida, do mosteiro, cos seus mitos fundacionais, temos tamén o castro e temos un montón de lendas asociadas a encantos, a mouros e unha fonte curativa que desapareceu, que está ali perdida na maleza. Xa ninguén vai, pero no camiño vello de ir ao San Tirso, a xente iba a esa fonte curativa. Está aí en Vilachá. Aquí temos a lenda fundacional da Ermida, o San Tirso, que chegou nunha barca de pedra, que está aquí, e que entronca con Santiago Apóstol, que chegou en barca de pedra, Santa Comba, que chegou a Narón en barca de pedra, Santa Tramunda chegou en barca de pedra a Pollo. Hai un montón. Que máis chegou en barca de pedra? A ver. San Bartolo chegou unha barca sin remos, non era de pedra, non era tan santo. Que máis chegou nunha barca de pedra? O Juan de Santo. Bueno, pero alguén máis de máis nivel. San Andrés de Teixido, ali está a barca volcada frente á costa, e cando botou un man a terra, a primeira planta que agarrou foron as serviñas de enamorar. Por eso as serviñas de enamorar son como a burundanga, pero así ben.
A Nosa Señora da Barca, de Muxía. Hombre, a máis famosa ten a barca ali. Ou non a bichedes? Pois, máis probas, bueno, temos as lendas do Castelo, do Monte Castelo, do Castro, os mouros, os tesouros, a xente fala das trincheiras dos mouros, e non fala mal, porque son os foxos do Castro. Cando a xente di que ven unhas trincheiras, é porque hai algo. E temos tamén o Pozo, as galiñas dos Pitos de Ouro, temos historias de fuxidos durante a Guerra Civil que se ocultaron nos penedos, nos abrigos, nas palas que hai no castelo. Bueno, un montón de historias maravillosas. E este é un dos lugares, aquí na parroquia San Tirso, onde se documentamos un rito que existe noutros lugares de Galicia, e teño documentado na miña zona, pero en vez de tamén con olas e con tellas, que é para o mal de ollo. Cando había mal de ollo, cando alguén sospeitaba que unha vaca, un animal, unha persona da casa tiña mal de ollo, íase a un cruce de camiños, unha encrucelada, como lle chaman aquí, que son lugares máxicos, porque son lugares liminais. Hai lugar liminal quere decir lugar fronteirizo. E nos lindes, nas fronteiras, é onde ocurren as cousas máis interesantes, nas fronteiras simbólicas. Os días que son fronteira, defuntos, a noite do fin de ano, a noite de San Xoán, que marcan solsticios, son momentos propicios. Os lugares liminais son os bordes do mar e a terra, por eso está o Santuario de Muxía, o de San Andrés de Teixido, nos lindes entre o mundo dos mortos e dos vivos, ou temos as pontes e os cruces de camiño, por eso están os cruceiros, son lugares para rituais, non? É dicir, as fronteiras son lugares sempre interesantes, por eso os yanquis van a Tijuana, porque en Tijuana, na fronteira, hai sexo, tequila e marihuana, non? Que decían na canción. A fronteira sempre foron lugares interesantes. Ben, entón, que se fai? Colócase unha pota de barro, a veces de barro virxe, noutros lugares cunha tella, aquí cunha ola, e aí métense unha serie de plantas, loureiro, oliveira, queima ruda, unhas moedas, puntas, unha serie de elementos para esconxurar o mal de ollo. E esas potas se deixan nos cruces de camiño e non se poden tocar. Eu teño recollido historias, por exemplo, chegar e alguén pegarlle unha patada e quedar coxo de por vida. Normal, verdad? O de coller as moedas que estaban dentro e cando chegou a casa xa estaba enfermo e hasta que as devolveu. O sea, estas cousas, mellor non tocalas. E se as tocas con gel hidroalcohólico. Ben, hai un rito protector, esconxurador contra o mal de ollo, facíase no cruce de camiños do campo de San Roque. Claro, ahora chegas ali e son 4 estradas, pero imaginade no seu tempo, corredoiras, con gostras, o bosque, tiña outro encanto, non? Incluso recollimos historias na encrucelada da Cruz, en Toimil, había unha cruz que conmemoraba a morte accidental dunha persoa ali. Moitas veces as cruces puñanse en lugares onde morreu alguén, igual que algún milladoiro. Incluso hai cruces onde tes a inscripción. Aquí eu coñezo unha moi tráxica en la parroquia de Lousada, aquí na Terra Chá, en Xermade, porque fixen traballo campo ali, que ten a inscripción é de final de 1800. Aí morreu unha rapaza costureira atacada por 2 homes que asesinaron e a violaron ali. E entón no cruceiro está a inscripción conmemorativa da morte da rapaza que era. Bueno, pois neste lugar era un lugar de aparición, se recollemos historias de aparicións de fantasmas, entidades, o demo, nos contaban que era o demo, bailando, levantaron a careta e era o demo. Bueno, unhas historias maravillosas de encontros co descoñecido nestes cruces. Hoxe en día tamén, hoxe cando saiades igual tendes algún encontro así extraordinario en cruce. Podedes ter aí a Guardia Civil con bigotes, e podes ter unha experiencia tamén terrorífica, o sea que cuidado. Bueno, hoxe en día fixose unha pista nova, xa non está a pedra, desapareceu o elemento material que marcaba o espazo mitolóxico onde acontecían estes sucesos. O camiño viña por alá, buscamos a pedra, entre o eucalipto xa non había pedra, nin restos do cruceiro, non a topamos, pero a historia sigue. Cando? Bueno, ahora recollímola, pero unha vez que morra a xente que coñece a historia, xa non hai nada aí para indicar, non? Por eso a relación que comentaba ao principio. Estamos rematando, levamos 55 minutos.
Son unha máquina comprando. Sí. No, 55. Levo eu 55 minutos falando, unha hora levamos aquí. 10 minutos máis, sí? Eu podo falar máis, pero bueno, tampouco quero aburrir. A cova do encanto, tamén chamada da doncela, que son así. É un termo doncela, non se pregou na vida, aquí na lingua coloquial. A xente non fala dunha doncela, fala unha señorita, unha señora, unha moura, unha dama, un encanto. Este é outro destes lugares que habería que facer unha intervención arqueolóxica, pero de cabeza, porque que está aí os restos materiais. Hai uns foxos, hai unhas covas que son posiblemente eremitorios impresionantes nos cantís. Eso é un tesouro. Pero bueno, pero sobre todo estas historias. Hai máis está o burato dos Mouros ali tamén, o forno dos Mouros, aquela depresión tremenda que é como unha sima. Bueno, pois aquí temos a famosa historia da cova do encanto, onde aparece esa moura peiteando os seus cabelos con peite de ouro dourado, e que vedes que este sitio tan increíble que se accede por un túnel que entra na posible, no que sería o foxo do Castro, tens que ir aí agachado e sais aquí. Eu non sei canto tardará en matarse alguén. Se se mata alguén, a mí dame igual. Pero cando se mata alguén, virá algún imbécil a denunciar o Concello porque non lle poñen unha barandilla para que cando se faga o selfie poda porse no borde que está inclinado, esvaradizo, porque hai terra, e ves as pegadas hasta o borde. Estábamos aquí, cando estábamos grabando o documental da Moura, estábamos nesta punta, grabando, de repente, unha rapaza, eu dixen, vámonos de aquí, estaba me pondo enfermo, porque aparte, se te cae, jodeches a grabación, porque tens que chamar a policía, sabes? A ver, mira, o que é imbécil, bueno, pois, que é imbécil, pero que non moleste, sabes? Entón, eso é un perigo tremendo. Non porque así debe estar, non hai por que pôr unha barandilla, pero é un perigo porque a xente somos así, por ter unha foto se xogan a vida. É un lugar impresionante. Isto posiblemente son celdas dun antigo eremitorio, non imagino un lugar máis increíble para estar aillado do mundo que vivir nunha celda nun cantil. Pode ser unha celda dun eremitorio, pode ter relación, polo tanto, por proximidade con San Xoán Vello, que é un sitio fascinante, que xa a toponimia está falando do que pode haber ali. Pena que en San Xoán Vello non atopamos a ninguén que nos contara ninguna historia, así que se alguén aquí coñece algo ou coñece alguén, ao final do programa poremos aquí arriba por aí o número de teléfono, o email, contactades con Mariña Patrimonio e recollemos esas historias, porque ese lugar ten que ter un patrimonio inmaterial maravilloso sí ou sí. Que pasa? Pode ser que xa se perdera, pero ese sitio é fascinante, e a Cova do Encanto é un lugar único. E rematamos volvendo ao Concello de Trabada, porque aquí atopamos o Gouño Branco. Que era o Gouño Branco? Mirade, é isto. Agora non parece nada, estaba tapado, tenemos que limpalo, pero isto era un penedo que sobresaía do camiño que marcaba a senda ao lado do río, que era un elemento destacado na paisaxe, unha pedra inmensa de cuarzo que trouxe unha vella na cabeza, pousou nalí para indicarlle a xente por onde tiñan que moverse polo territorio, e trouxe mentras comía zamelgos, o mesmo que no outro lado. E un pouco en outro concello limítrofe atopamos a mesma historia do outro grande bloque de cuarzo que trouxe unha moura comendo castañas, porque a vella é o aspecto sombrío, escatolóxico relacionado co transo ou alén da moura, e polo tanto ela é a que guía as almas o máis alá, e por eso ela come castañas para botarse peidos. Pero, dito así, soa moi raro de estar aspirado. Bueno, podo darvos bibliografía antropolóxica estudando ese tema en profundidade, non? Por eso, cando chego a Entroido, ao final do inverno, e hai que expulsar, comemos tamén comida que favorece a circulación do aire. Non son gases, é a circulación do aire. Que o que facilita que os espíritus vayan o máis alá. Pero bueno, ese daría para outro tema. E aquí recollemos tamén este lugar que nos dá outra peza dese puzzle destes lugares únicos a día de hoxe na xeografía galega, donde a vella construíu a paisaxe conformada por grandes bloques de cuarzo,
e os trouxo comendo algo tan noso como as castañas. Hasta aquí esta breve percorrido para algúns dos lugares e dos elementos do patrimonio que recollimos, e como vos decía ao principio, é unha simple mostra de todo o tesouro que hai e que está aí esperando para recollelo, e eu estaría encantado de seguir recollendo, e se alguén sabe historias, por favor, que se ponga en contacto con nós, que é fundamental recoller e documentar todo este saber auténticamente sagrado. Moitas grazas por aturarme e nos vemos.